Estamos movilizando porque levamos un ano de pandemia, afrontamos o primeiro brote bueno, nunhas condicións lamentables, baixo a excusa de que era por falta de material, pero un ano despois seguimos nas mesmas condicións. Na zona COVID sigue sin haber EPIs, sigue sin haber uns vestiarios en condicións, e seguimos esperando, bueno, pues, unha seguridade laboral para, tamén para os doentes que non temos en esa zona a hora de traballar. En canto á zona COVID, que dende que comezou a pandemia, non houve ningún tipo de melloras, senón para min todo o contrario. Levámonos aí cantas olas e reduciu o espacio de voces, que digamos que son voces de primeira atención, e reduciuse a mitad con respecto ao inicio da pandemia. Hai que correr, como facendo churros, ti pinchas, faz o electro, e correndo para outro lado do servizo da urxencia. Cando o doente ten unha serie de circunstancias que o profesional debe de atender. Queremos todos reivindicar unha mellora na situación do doente na zona nova de observación que dixeron. Esta é unha situación de total hacinamento do paciente e unha total falta de intimidade. Os pacientes están separados por biombos, que nós temos que andar movendo á hora dos aseos, cambio de pañal e o que precisen, e iso dificulta o noso traballo, por suposto, e non é cómodo para nada para o paciente. Mobilizámonos tamén porque, pese a que houve unha obra durante o verán que supuso unha ampliación do servicio de urxencias de 40 camas, 1,7 millóns de euros, non se contemplou a necesidade de, bueno, pues destos vestuarios, nin de zonas de descanso, nin de zonas máis seguras por os pacientes COVID, e apareceron 40 camas cunha dotación de personal insuficiente, no que aparecen 7 pacientes monitorizados no medio da observación a cargo dunha enfermeira que leva outros 6 pacientes de observas e monitorización. Eso ponnos en risco non só laboral, sino judicialmente tamén, porque eu non podo estar facendo calquer tipo de técnica de enfermería con un paciente e que pretendan que este vixiando un monitor. Como tiñan que cubrirse legalmente ante eso, o que fixeron foi trasladar esa monitorización, derivala a monitores de primeira asistencia. Co cal están facendo responsable tamén a unha enfermeira que está ubicada en este lugar, en monitores de primeira asistencia, do que este pasando na zona nova de observación. Estou falando dunha distancia prácticamente de 200 metros. Claro, pídense que temos que coñecer sistemas informáticos, temos que coñecer máquinas as cuales nos mandan un PDF para estudiar o PDF sin nunca haber tido diante esa máquina, non hai formación, todo é improvisado. Eu considero que estamos cansos, traballamos mal, pues, é moi difícil traballar con epiposto. Xa de por sí, cando son tempos difíciles, cando é a incidencia máxima, non é imposible nas 7 horas de turno, nas 10 horas se vas de noite, pois parar a facer un descanso, e sobre todo se non tens o reforzo, é imposible, vamos. Si urxencias sufreu unha ampliación de número de camas, necesita unha ampliación estructural da súa plantilla de traballadores en todas os estamentos, enfermería, tecais e celadores. E, sobre todo, tamén quero insistir no persoal da limpeza. A día de hoxe, en urxencias, incluso durante a pandemia, existe o mesmo persoal de limpeza que antes da pandemia. Unha sola persoa de limpeza leva todo urxencias durante a quenda de noite. Con que ventas asoban eles? Que o persoal sempre seguimos dando máis polo doente, polo compañeiro, sempre atopamos unha excusa para facer un sobreesforzo. Esa é a gran ventaxa que son eles, dos grandes profesionales que hai neste servicio de urxencias.